A autovía que une Galicia a Cameseta recupera este luns a plena normalidade logo da apertura dos novos viaductos do Castro na A6, sentido a Coruña, e do segundo carril da calzada, sentido Madrid, tal e como se comprometera hai un ano o ministro de Transportes. Óscar Puente, que estivo acompañado polo presidente da Deputación, José Tomé, inaugurou en Vega de Valcarce esta nova infraestructura que une este municipio leonés co lucense de Pedrafita do Cebreiro. Os traballos foron executados en ano e medio, un tempo récord, segundo destacou o ministro, e respectando sempre os máximos criterios legais, técnicos e de seguridade. A obra supuxo un investimento de 90 millóns de euros para reconstruir os 5 carrís de circulación, 3 en sentido Galicia subindo ao Porto do Cebreiro e 2 en sentido Madrid. Durante o acto, no que tamén participaron os presidentes da Xunta de Galicia e de Castela e León, Óscar Puente dixo que ca reapertura desta vía se superou o gran desafío que supuxo o derrubo do viaducto en xuño de 2022, mentre se levaban a cabo actuacións de reparación e mantemento. Quedan así atrás 2 anos e medio de restriccións ao tráfico. En agosto de 2022, o Ministerio iniciou os traballos de desmontaxe. A reconstrucción comezou en maio de 2023 cas obras de cimentación, unha vez rematada a tarefa de demolición. O ministro aproveitou a ocasión para agradecer a paciencia de todos os usuarios desta autovía e tamén dos veciños de Pedrafita, por onde se desviou o tráfico neste tempo.